Esta mañá o Goberno municipal entregou o borrador dos orzamentos para o 2019 ao resto dos grupos da corporación. Tras a reunión, o voceiro de Marea anunciou que repetirán a postura dos anos anteriores de absterse na votación, xa que o documento é prácticamente un calco dos anteriores. Marea Pontevedra entende que se o ano pasado se abstivo nuns orzamentos que este ano son casi un calco, pois, polo tanto, pois este ano o lóxico é absterse, facilitar que o Concello dispoña dun borrador de documento, xa pola nosa parte xa podería ser a partir do 1º de xaneiro de 2019. Segundo Luz Rei, as verdadeiras contas negociaránse a partir de maio, unha vez pasadas as eleccións municipais. Os orzamentos para nós son un marco que nos vale no que son os números xerais. Pero o cadro ímolo pintar a partir de maio do ano que ven, que será cando dispoñamos no Concello de Pontevedra duns orzamentos reais e de verdade, modificando probablemente estes a través de modificacións de crédito. Esta negociación será necesaria, segundo Marea, polo incumprimento dos orzamentos anteriores por parte do Concello. A axenda social que tiña orzamento do ano pasado, en certa maneira, sucedendo a do ano anterior, incluía un plan de emprego, a proposta de Marea Pontevedra, de emprego juvenil, por 500.000 euros, dos cales se gastaron 0 euros. Incluía unha renda social por 425.000 euros, dos cales se gastaron 0 euros. Incluía unha adhesión ao Plan de Transporte Metropolitano de Galicia por 150.000 euros, dos cales se gastaron 0 euros. O resto das forzas políticas tamén anunciaron as súas posturas. Cidadáns non se sentará a negociar porque os considera unha copia dos orzamentos anteriores e opinan que están fora da realidade. O PP considera os decepcionantes e o PSOE di que non hai lugar para o diálogo mentres non se cumpran compromisos acadados anteriormente. Dos estudios, uno sobre la recuperación de las riberas del río Lérez, y otras un estudio sobre la movilidad ciclista entre el Puente de los Tirantes y la estación de autobuses, ¿no? La estación del tren, ¿no? Esas dos cuestiones están todavía sin ponerse en marcha. Nosotros creemos que la buena voluntad se demostraría si esas cuestiones se ponen en marcha, ¿no? Si no los ponen en marcha, no pueden contar con nosotros para la negociación. O orzamento para o 2019 ascende a algo máis de 76 millóns de euros e susténtanse, segundo anunciou o voceiro do Goberno local, en dúas patas, a social e os investimentos. No ámbito social destacou as partidas destinadas á promoción económica, políticas de igualdade e o servizo de axudas no fogar. Vai haber unha cantidade sustancial dedicada ao que é promoción económica e promoción da cidade. Pois tamén se vai elaborar un plan de igualdade por un importe de 150.000 euros. Non menos importante, pois, o incremento que vai a sufrir ou que vai a ter o servicio de axuda no fogar, que se vai a incrementar en perto de 250.000 euros. No capítulo de investimentos salientou a reforma de Loureiro Crespo, a construción do novo pabillón da Parda e as actuacións en Mollabao. Pero tamén hai dúas que temos especial interés nelas, que é o pabillón da Parda, tamén impulsar de maneira definitiva, inda que aquí estamos á espera de, da autorización de costes, a licitación do proxecto da integración de Mollabao na trama urbana, non? Tamén se consignan partidas para a Ponte do Burgo, a reforma da estación de autobuses e o novo acceso a Monteporreiro, así como a medidas de accesibilidade no rural. O Goberno local agarda que no prazo de 15 días se poida ter xa un documento definitivo que se poida debater no pleno de decembro.